Bos días, galegos, galegas e xente del mundo. Estou aquí en Adegas Tear, na Ribeira Sacra. Vou enseñar unha bodega pequeniña, familiar, só ten un empleado, unha bodega moi chula, para que vexades, pequeniña, pequeniña. Ten só un empleado que me dice o jefe, ten cuidado que o tipo que está medio zumbado, perdido. Un empleado, sabes? Está cantando o tipo, mira aí. Óscar! Galegos, galegas e xente do mundo. Óscar? Bos días. Xa ves aquí, un pouco na bodega traballando, xa ves. Que tal? Bueno, Explíquelle que a xente como esta bodega se bodega. bueno, esta bodega é unha bodega que se fixo na casa antigua que tiñamos os donos. Me foca por aí, mira que el Bueno, é unha bodega pequeniña, sabedes que é pequena, pero fomos metendo as cubas necesarias para ter o viño que metemos, somos 30.000 kilos de uvas, e bueno, hai un pouco de todo, se vos fixades, en cada cuba hai a súa cousa diferencial, temos o normal, temos a barrica, temos ali un pouco de godello, se queres... Eu quero probar o viño, Non tes ese novo que van a sacar agora? Sí, temos ese que creo que queredes o comercial, vos tamén, non? Como galegos e galegas para o mundo, que é o mesmo viño, pero con outra etiqueta. Pois, aquí tes un viño espectacular. Amandi. Tu eso que traballa na bodega? Sí, eu son un que me escabízame. Tes unha pinta de traballador do carallo, pero a pinta a veces non me pasaba a mí moito veces xente, Sí, sí. E se queres agora, que tal? Está vos. Hombre, por favor. Imos a... Donde pasaste a Claro, vamos a pasar, se queredes, A zona de envasado? mirar a zona de envasado, que é onde temos o envasado. Aquí en Basades, non? Este é natural, este é o rural, mira aí, maravilla, Bueno, pues, sabes, bueno, temos aquí xa preparado un lote de viño para galegos e galegas para o mundo. Sí? Sí, xa está Un preparado. palé xa preparado? Sí, sí, Muy bien. todo para que a vender. Aquí temos onde se embotella, onde se Envasa. Bueno, Bueno. que pasou aí? Xa vamos. Bueno. O tipo está hasta na sopa, me O cago sea que é na verdad. madre. O alcalde. É verdad que tiñas unha adeguiña por aquí pequena, non? É verdade. O alcalde, pero... Estás hasta na sopa, me cago en Dios. pero atende unha cousa. Tú mira el billete e estás en todos lados. Ves o que tes produción. Ves o que tes produción. Vamos a ver que tes aquí. Vamos a ver que tes aquí. Alcalde, pero usted non te dá máis O que sea que é facer verdad. para vir tamén todos os É días. verdad, todo o que me din non paras, ti non paras, Vamos a ver que hai aquí. Está nervioso, alcalde. É que me pos nervioso. É que como me despiste un pouco... Bueno. Tes viño da Ribeira Sacra? Fixetes viño da Ribeira Sacra? De galegos e galegas, alcalde. De galegos e galegas e xente del mundo? Pero está todo correcto esta vez. Está vendo mejores tú. Bueno. Volvestes a usar a miña imaxen para vender viño. O sea, licores, ahora con viño. Alcalde. Óscar, plan B. Óscar, hai que atacar o plan B. Tras Óscar. todo isto en regla, non? No, está todo legal. A min isto non me soborna ninguén, tras todos os papeles en regla. Vamos, señor alcalde. Alcalde. Vamos. Alcalde. Un pouco de chorizo da casa, un pouco de salchichón. Non hai algo de anguilas ou algo aí? Logo se fan, fritos en un momento. Plan B. Bueno, a ver con esta documentación xa me convence. Vamos probar o viño, non vai a ser que sabes que pasa, non vai a ser que Temos aquí copa, alcalde. Bueno, por favor. Son un profesional. Usted me ha preparado. Hombre, claro. A copa traio, ponte aí. Vamos a probar este viño. Wow. Estou nervioso, Óscar. Está todo ben, alcalde. Podemos seguir traballando. Está todo correcto. Por favor, Óscar, sigue traballando. seguir funcionando, hai que vender Conversando, viño. pero un 80-20. O alcalde sempre justame. Un 80 para mí un 20 para... Él tamén non leva moito, sempre quere un 20%. Un 20 alcalde, un 20 para usted, dá así de bo corazón. Se dá un 20 a unha hacienda, un 20 para usted tamén. Que merda. E non aprendemos nada, Esta vez creo que vamos a ir ao 50-50, Porque estás traballando como Dios manda. Como Dios manda. E Dios tamén dos vos. No. Ves que aquí está todo en regla. Perfecto, pues nada. Seguide traballando, sin ningún problema, O 50-50. Veña, sí, eu son moi boa persona. Fora a tomar polo cu, sempre me jode. Ben, Seguide traballando, non hai fallo. Óscar, ao final tens que traballar tú por 1000 euriños, o alcalde cobra 5000,
É a vida así, Traballan un para que vivan outros, ben, pero bueno, o importante é ir sobrevivindo. Me cago na cara da madre que lo pariu. Sempre está en todos lados.